Refosoños, a roda da Biblioteca do CEI de Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde realizamos o programa número 8 de Radio na Biblio. No equipo de realización estamos Irene, Elena, David, Pedro e quen lles fala, Cristina. O programa de hoxe vai sobre o Entroido. ¡Comezamos! Este ano, con motivo do proxecto que estamos a traballar en Bond Natura sobre a eliminación dos plásticos e a reciclaxe en xeral, os nosos disfraces farémolos con roupa e complementos que teñamos nas casas, poñendo a nosa imaginación a traballar. Pero o que mellor nos pode informar deste proxecto é a nosa directora, Rita Lamas, que está con nós no estudo da Refosoños. Bo día, pódenos contar como foi a idea para celebrar este ano o Entroido no colexio? Hola, bo día. Bueno, en primeiro lugar, darvos as gracias por convidarme a este programa tan especial, ¿no? Pola proximidade do Entroido. Bueno, como ben dixo Irene, o motivo de por que este ano facemos este Entroido desta maneira é pola importancia que ten o medio ambiente, a importancia que ten o baixar o consumo de plásticos. Por iso, dende o centro, pois ocorreusenos a idea de reciclar o que temos na casa, como se facía antigamente. Históricamente, o Entroido, os que se disfrazaban de Entroido para burlarse do día a día, do que pasaba na vida cotiá, pois intentaban, coa cara tapada, co que tiñan na casa, burlarse un pouco de todo e pasar, que non foran recoñecidos, non? Entón, este ano, para recuperar esa figura do Entroido, aproveitamos o tema de Bond Natura, que é o reciclaxe. O venres é o día no colexio. Que actividades hai previstas? Bueno, para comezar, o día o Entroido do centro, o venres, ás 11, temos preparado un desfile, como todos os anos, por as rúas de Celeiro, coa chegada á Plaza do Chao, onde estaremos un ratiño e cantaremos algunha que outra canción, e despois voltaremos para o cole, onde, coa colaboración das familias que vayan achegando ese día diferentes postres, facemos unha chocolatada e degustación de postres típicos do Entroido. Unha vez rematada a merenda, haberá xogos e bailes no que é na pista, no patio do centro, sempre e cando non chova. Canto tempo máis ou menos durará esta actividade? Con desfile todo, o desfile comezará sobre as 11, sobre 11, 12, ata unha, 2 horiñas o mellor lévanos ben. Moitas gracias por toda esta información. Esperamos volver a entrevistar en outra ocasión. Moitas gracias a vos por convidarme. Durante a semana teremos que atender ao mandato do beco que nos di. Se este Entroido queres desfrutar, os seguintes mandatos non poderás rexeitar, e como terás que reciclar, cousas da casa deberás de usar. E agora escoitaremos ao noso compañeiro Pedro, que nos rapeará os mandatos do meco. O luns, para a semana ben comezar, algo na testa ou pescozo terás que levar. O martes, se te queres divertir, poñerás os calcetíns ou ponos de distinta cor por riba do pantalón. O mércores, trae a túa cara pintada, pois non necesitarás lavara. O xoves, se non te queres vestir, en pixama poderás vir. O venres,
No fallado ou no armario atoparás tesouros agochados. Usa a imaginación e fai no rir mogollón. Vístete de mascarita e gustaráslle moito a Rita. Bo entroido para todos e todas. E ata aquí o programa de hoxe. Seguide escoitando a Rufosoños a través da nosa páxina, blog e canal de YouTube. Feliz entroido e ata un novo programa!